O Concello de Boiro adxudica unha actuación para a renovación da auga potable en Cabo de Cruz para o 2022. As obras supoñen un investimento de 120.000 euros. O Goberno local de Boiro segue a traballar para dar solución a unha das demandas máis habituais por todos os municipios, o saneamento. Neste caso, o alcalde de Boiro anunciou que xa están adxudicadas as obras que darán resposta á renovación de auga potable de Cabo de Cruz, unha actuación que suporá un investimento de 120.000 euros Ademais, a deputación dotará de 450.000 euros ao concello para renovar o pavimento de 4 km unha obra importantísima para, para nós como a renovación da agua potable de, de, de Cabo de Cruz, un tramo que vai dentro cruce de, de Carregueiros hasta o, hasta o Subuqueiro, é eh, un tramo eh, de agua potable que aínda se está utilizando tuberías de, de fibra cemento, co, co perjuicio para a saúde que ten para, para, para os veciños, vais a renovar, vais trasladar para a acera, ca, eh, conseguinte renovación desa, desa de desa acera para posterior anteriormente a diputación que xa ten aprobado un plan de 450.000 euros para a renovación dos 4 km íntegro que vai dende o centro urbano, dende a un tronque da avenida de Barraña ca, ca avenida Constitución hasta o porto de Cabo de Cruz vai xa renovar totalmente eh, o paimento e xa ten contemplado a eliminación das orellas das aceras do mar sen dereito para a construcción do futuro carril bici dende o centro urbano de Boiro ata, a, ata Cabo de Cruz. Deste xeito, o Concello de Boiro arrancará o ano que ven con varias obras xa adxudicadas que servirán para dar resposta ás necesidades máis urxentes dos veciños boirenses.